Dicen miñas irmáns que estaban xogando un xogo infantil, meu pai estaba xogando con eles, unhas dicen, non, era tal xogo, non, era este outro tal. De aquel forma, era un xogo infantil que estaba un pai cos seus fillos xogando un pouco antes de cenar. E nisto uns golpes enormes na porta, unhas voces, Adolfo Monroy, xa todo o mundo xa con medo, foron a abrir a porta, xa entraron 4 guardias civiles para dentro, xa o esposaron, xa todos a chorar ali, meus irmáns os máis vellos a pedirlle que por que o levaban, a preguntarlle e tal, bueno, no, va la Guardia Civil, ya viene, va a hacer unas declaraciones y ya viene. Pero él no hizo nada y tal, bueno, callaros y tal, tumba. E entón miraron que o meu irmán, o máis velho, tiña 21 anos, xa era tamén un home, preguntaronlle un guardia, o sargento, ¿y usted quién es? No soy el hijo mayor, bueno, usted tamén xa podían levar para matar. Despois miroulle unha insignia que era unha bomba, ele estaba mobilizado pasando bombas para o ejército de Franco, nun taller de Bouzas, se chamaban taller de Ruiz. Entonces, ¿y esto qué es? No, esto es estoy movilizado, yo haciendo bombas. Entonces o home pensou no máis, empezou a pasear de un lado para outro, para adiante, para atrás, pensando, con a mano tras do cu, levarei, non levarei, ata que despois decidiu non levarlo. Bueno, vámonos. Marcharon, e meu irmán non levaron. Entonces, foron a levar, e foi os dous irmáns máis vellos, foron acompañando, xa pedindo que o deixaran e tal, pero nada, non adiantou nada, eles levaban, e chegaron ali hasta que estaba ali estaba xa o coche de Erasmo Montenegro esperando por ele, o sea que o asesino de meu pai, xa a miña nai sempre o dixo, porque meu pai contou a miña nai que despois daquela mesa de negociación, ao chegar a casa contou non que o manejara. Entonces xa, máis claro, o coche de Erasmo Montenegro estaba esperando por meu pai. Entonces estuvo preso despois, que sei se foi 8 días ou 15 días, no cuartel de Guardia Civil de Bouzas. Eu só acordo que miña nai un día me levou con ela a levarlle a comida, era un cocido, me acordo que era cocido, meu pai non tiña nada de comer, e daba a min a comida. É a única cousa que me acordo dele. Tamén me acordo que ele iba, antes disso, iba a dormir a sesta debaixo dunha viña que tiña a miña avó, e me levaban a min un brazo no colo e unha almohada para dormir debaixo da outra. Me acordo dese detalle, nunca máis me acordo de nada. Acordome moito de miña nai, iso sí. Miña nai foi a que sofriu, e eu fui con ela, e eu de miña nai sí que sei o que sofriu, máis valera que eu era un matado tamén, porque foi unha verdadeira marque. Entonces, despois meu pai levaron para o frontón. E miña nai, ou viña unha irmán, miña irmán Carmen tiña 14 anos, levaba yo almorzo de vez en cuando, porque levaba yo comida, o almorzo, e si os presos. E un día levoume con ela. E ao chegar ali, dixo que iba a levar o almorzo polo Natal, e non, tu padre ya non está aquí. Ela xa se dio conta do que había pasado, e xa empezou a chorar, de volta para casa, chorando e tal, e diz que eu que me poñía diante das pernas dela, mirando para ela como choraba, como preguntando, por que pasa, que choras, por que choras? Ela me conta iso, non me dou conta desas cousas. O caso que chegou a casa xa con todo o que había pasado, e xa se movilizaron os irmáns a buscar a ver onde estaba, porque ali matábanos, pero non dicían onde fora, nin onde estaban, había que buscalos. Entón la foron a preguntar a un sitio, a outro, vai a tal sitio que allí aparecieron un montón de ellos e tal. Entonces foi a Mos, enfrente ao cementerio de Mos, ali había 9 cadáveres. Meu irmán foi ali a reconocer ao pai, mirou no ali, tiña un tiro na sen, pero non se atrevía a reconocerlo, e non,
este non é, xa caín para atrás. Ese detalle despois contou-yo unha muller que tamén estaba ali reconocendo a un familiar, contou-yo a miña nai, e o pobre do rapaz caíu, mira, o pai caíu desmayado. Bueno, pois, dali en diante xa todo luto, tristeza, fame, miseria. Eu acordome de moitas anécdotas de miña niñez. Eu, na miña inocencia, non sabía o que había pasado, só sabía que miña nai sempre estaba chorando, e non facía máis que chorar, e aqueles suspiros que lle salían das entrañas. Sempre, anos e anos, levou suspirando. Eu miraba como choraba de noite cando eu dormía con ela, eu máis a miña irmãnciña pequena, dormíamos con ela. Ela, a deshora da noite, cando pensaba que todos os outros estaban dormindo, pois sollozaba en silencio, e eu oía. Ela pensaba que eu mesmo tamén estaba dormindo. Eses detalles, eses sí que os teño presentes toda a miña vida, que eses non se me esquecen nunca.